Levanteime pola mañá e me de conta que non dormirá nada. Vexo que o termómetro sobe e me fixo que xa non hai ningunha nube. Diríxome cara a ducha e penso no fresquiñas que estarán os astroitas. Logo vexo o calendario, 21 de xullo empezou o meu calvario. O que